local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdes, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos eh, na radio na televisión municipal de Cerceda co informativo de hoxe xoves, día 3 de agosto, que terá continuidade ca charla co alcalde, que co que tivemos opción xa de gravar o programa onde falará da situación actual, obras, inversións importantes, etcétera. Falaremos hoxe tamén do campus de Balomán, que terá lugar neste mes de agosto en Cerceda, que están nos últimos días para poder inscribirse. Tamén este fin de semana, este próximo sábado se celebra o segundo Memorial Xesús Martínez Becerra Suso, a cargo do equipo de fútbol Rodís e tamén da Asociación Carballo Jordá. Falaremos da campaña de navegación a vela da Diputación en Encrobas, que sigue aberto o plazo para poder inscribirse. E de que abriu tamén o plazo para... Eh, está aberto o plazo e seguirá hasta finais deste mes para anotarse nos cursillos de informática para adultos, tamén para xóvenes, e do programa Activa Corpo e Mente. Tamén, uso e manexo do teléfono móvil. Recordamos tamén que se poden inscribir xa para a festa da Asociación Abaixa de Cerceda, Dentro de dúas fins de semana se celebra o Centollo Miti de Aeromodelismo en Cerceda. Este lunes que ven se pode doar sangue na Silva. E tamén a semana que ven haberá cine o aire libre e falaremos de unha eh, peregrinación a Callón que organiza o Concello xunto con Protección Civil. Falaremos da malla de Ardemil, no mesón do vento que esta fin de semana e tamén de que, eh, en este caso, falaremos tamén de que o leite, en este caso, a negociación do leite nestes días, en Comenza e ademais a Baixa. falaremos como tamén do tempo, donde para a partir de mañán, tempo anticiclónico donde o sol xa será máis protagonista. Comendamos a crónica falándolles de Balomán e de un campus de Balomán que terá lugar aquí en agosto e onde xa son máis de 40 os rapaces e rapazas que están inscritos. Dende o vindeiro día 14 ata o 25 de agosto, Cerceda vai acoller un campus de Balomán na Polideportiva da capital municipal. Será polas mañáns dende as 10 ata as 2, como decíamos para rapaces e rapazas de 6 a 14 anos. O precio é de 40 euros e as plazas de son limitadas. Se van a facer xogos predeportivos, talleres educativos, por suposto que balonmán, en modalidades de balonmán herba, playa ou pista, e tamén se farán diferentes excursións, piscina, parque acuático, etc. Se si queren apuntarse, ainda poderían facelo. Lembren que para elo, para anotarse, está aberto ainda o plazo. Poden facelo no correo electrónico campussumate.com ou no teléfono 686 27 52, 04. Lembren que neste intre xa son máis de 40 rapaces e rapazas inscritas para este campus de Balomán que terá lugar aquí no noso Concello este mes, en concreto a partir do 14 o 25 de agosto. Este sábado que ven se celebra o segundo memorial Xesús Martínez Becerra, XUSO. A Asociación Carballo Jordo e Rodís Fútbol Club organizan para este sábado 5 de agosto o memorial Xesús Martínez Becerra. E ademais, eh, aproveitarán para presentar os seus dous equipos públicamente para iniciar as competicións federadas. Comenzará ás 11 e media da mañán con un acto de homenaxe e un saque de honra do partido entre o Rodís Fútbol Club de Veteranos e o equipo senior no campo municipal do Agro en Rodis, do Agro de Rodís. Os dous equipos que este ano militarán en competicións federadas. Os veteranos xa estaban, mentre que o equipo senior é a primeira vez que van a militar en competición federada, na terceira categoría Galicia. Despois desta homenaxe de partido amigable, a partir das dúas e media terá lugar un xantar coa pulpeira Luís Guerra, a base de empanada, polvo a feira, churrasco, postre e café. A ver a carpa, música en vivo, sorpresas e decirles que a día de onte superaban as 200 persoas que retiraran os tickets e incluso moitas delas os carnes de socios para a próxima temporada. En calquera caso, será todo este sábado, o tempo vai acompañar, así que todo evidentemente preparado para disfrutar da homenaxe, sentida homenaxe e despois da festa. Cambiando de tema, falamos da campaña de navegación a vela da Diputación, porque a Diputación Coruñesa organiza por primeira vez a campaña de vela en Cerceda, en concreto, no Lago das Engrobas. Vai a ser do día 21 ou 25 de agosto. Vai dirixido a rapaces e rapazas que naceran entre xaneiro de 2005 e decembro de 2014, ambos os dous, inclusive. A inscripción poden facela no rexistro do Concello e hai de plazo ata o 9 de agosto. Ata o vindeiro mércores hai de plazo para inscribirse. A cuota de inscripción é de 25 euros e esta campaña da vela de vela é interesante para aprender os conceptos teóricos de navegación a vela, pero tamén iniciarse no coñecemento dos nos mariños e principalmente facer prácticas de navegación a vela no propio lago das Encrobas, unha actuación, unha, un, en este caso un, un, evento que se celebrará aquí en Cerceda este cursiño de navegación a vela no lago das Encrobas que aínda ten aberto plazo para que a xente se anote, se anime e disfrute desta posibilidade que temos aquí en Cerceda, sin ter que ir máis longe de aprender a navegar a vela. Tamén durante todo o que resta do mes de agosto, teñen o plazo aberto para anotarse no programa activa Corpo e Mente, que xa se ven realizando, elevando a cabo, dende Xaneiro, nos diferentes centros sociais espallados polo Concello, e ainda que non en todos, si donde había demanda en Meirama, por exemplo, ou en Queixas. Se trata de realizar actividades como son talleres de memoria, xinaxia de mantenimento, yoga, son actividades para adicado a xente e usuaria dos centros sociais, e serían polas mañanas. Ese é o programa Activa Corpo Mente. É gratuito, pero teñen que anotarse previamente. Agora está aberto o plazo. Tamén está aberto o plazo para os cursos de informática. Cursillos de informática para adultos, pero tamén para rapaces a partir de terceiro de primaria ata sexto de primaria a través do aula CEMIT. Tamén hai cursos para usar e aprender a manexar o teléfono móvil para calquera deles, para participar, hai de plazo ata o día 31 de agosto. Hai que anotarse no rexistro do Concello, polas mañanas de 9 a 2, ou, se si queren, poden facelo por internet, en, en eh, www.cerceda.org, na página, página web municipal, no apartado de sede electrónica. Se si queren consultar calquera dúbida, poden chamar, por exemplo, para os cursos de informática, o 981 68, 09, 981 e se queren para o programa Activa Corpo Mente poden chamar os servicios sociais que é o 981-68-60-68 polas mañanas. Falamos agora da festa da Asociación Abaixa. A Asociación Abaixa Baixa de Cerceda abriu o plazo para anotarse a súa festa anual. A festa anual da Asociación Abaixa Baixa de Cerceda que será o sábado 26 deste de mes de agosto. O sábado 26 de agosto haberá un gran xantar con unha pulpeira incluída. Animación musical, hinchables para nenos, todo a partir da unha e media. O precio para os socios é de 25 euros, para os non socios 35 Nenos socios de 6 a 11 anos, 9 euros, e os non socios daza 6 euros. Hai de plazo para inscribirse ata o día 20 de agosto. Poden facelo no local social, no piñeiro ou con calquera membro da xunta directiva. Poden chamar, se si queren, por teléfono o 608 104 973. Máis actividade, máis eventos. Cerceda vai acoller un ano máis o Centollo Meeting de Aeromodelismo, organizado polo clube As Gaibotas de Cerceda. Serán os días 11, 12 e 13 de agosto, donde se celebre unha nova edición do Centollo Meeting na pista de aeromodelismo de Rodís, organizado polo clube As Gaibotas. Centollo Meeting, como o propio nome indica, donde haberá mariscada centolada para ser precisos, ademais, evidentemente, de vos de avións. O Benres día 11 comenzará pola tarde ca recepción dos pilotos con vos de Ben Vida, e despois pola noite a, a cena e verbena. O sábado, o día seguinte, sábado 12 pola mañán, vos o mediodía terá lugar a Mariscada con centolada e parrillada e pola tarde de novo vos para rematar pola noite con churrasco e verbena. E o último día, o domingo, pola mañán, haberá vos e despois a despedida de dos pilotos. O coste da inscripción é de 25 euros a través do persoal do clube aeromodelismo As gaibotas. Si Se algún deportista non ten a licencia, debe disponer de un seguro privado que o habilite para volar. É indispensable. Hai que enviar previamente a inscripción para validar antes do ingreso e así tamén contactar e saber o número de xente que vai a participar. O e-mail poden mandalo por correo electrónico a contacto arroba .com. O teléfono que poden chamar é o 670 709 630, 670 709 630. É importante saber o número de acompañantes por persoa para facer un cálculo tamén da do lugar e do espacio que hai que ter para o xantar cambiando de tema, este luns que ven día 7 pola tarde, se pode doar sangue na Silva. Pola tarde, de día 4 atas 9, no campo da feira da Silva se poderá doar sangue. Así que todos aqueles que queran doar sangue, que queran ser solidarios, sexan doantes xa ou novos doantes, poden facelo na Silva, este luns que ven día se pola tarde de 4 a 9. O Concello de Cerceda presentou a súa programación cultural para este mes de agosto, donde haberá cine e maixa. A máis inmediata xa este sábado, a proxección desa película que vimos anunciando que sería o mércoles día 9 e o final vai a ser este sábado. Este sábado día 5, tomen nota, os que queiran ver cine ou aire libre poderán velo no campo da feira de Cerceda, ás 10 e media da noite. E a película que se proxecta é Los Michels, E contra las máquinas, é unha película de animación para todos os públicos, para público familiar, que a este sábado, día 5, ás 10 e media da noite, no campo da Feira de Cerceda. Entrada gratuita, lembren, tan só hai que achegarse ali e disfrutar da misma. E anticiparlle tamén que o sábado 26, para pechar a programación estival, o Mago Antón vai a estar no campo da Feira da Silva, ás 12 e no campo da Feira de Cerceda pola tarde a partir das 6 en varias sesións. Vai a estar de novo co seu espectáculo a Volta a Galicia en 313 concellos. Para calquera das dúas, dos dous eventos, non é necesario reserva previa, é gratuito e con achegarse ali xa poderán disfrutar deles. Por outra parte, o Concello de Cerceda e Protección Civil organizan para o domingo 3 de setembro unha peregrinación a Callón con saída a 7 da mañán dende o campo da feira de Cerceda. Habirá, haberá habituallamento e irán acompañados por voluntarios de Protección Civil de Cerceda. O plazo de inscripción remata o daza 8 de agosto. Xa se poden inscribir a partir de xa. Poden facelo no teléfono de, do Concello das Oficinas Xerais que é o 981 68. 5001. Falámolles agora da malla de Ardemil no Mesón. Esta fin de semana se celebra unha nova edición da malla de Ardemil no Mesón do Vento. Eh, decir que mañán, venres, a partir das 10 da noite xa verá degustación de panceta e actuación de José Manuel do grupo Abanico. O día seguinte, este sábado que ven ás 12, se celebra xa a Malla de Ardemil. Haberá feira de antigüedades, e tractores, novos e antigos. Esta feira se considera a máis grande de Galicia, de coches, motos, mobles, pías, harapos, motores, antigos, de mallas, etc. Para inscribirse na feira, para expoñer, pois poden facelo a través do teléfono 676-22-905. Pola mañán, haberá tamén música con grupos tradicionais de gaitas e un circuito de tractores Para nenos. Ya por el día y e por la noche habrá música con Mario reinamar Todo día habrá pulpeiras, pulpo e carne o caldeiro todo ello baixo carpa. Organizado por la asociación cultural Castro da Croa. Eh, agora de que Cerceda se suma ao protocolo de asistencia técnica e participación das administracións no Plan de Recuperación, de Transformación e Resiliencia do Goberno de España. En concreto, Cerceda vende sumarse a este protocolo donde eh, se pretende dinamizar a participación das administracións públicas cun seguimento e execución dos subproxectos de asistencia técnica no emprego do sistema de información integrado e de asistencia técnica no cumplimento das obrigas. Con estes fondos, do IDAE Cerceda vai afrontar un futuro inmediato con melloras moi importantes de iluminación, mobilidade peonil e aforro enerxético. En concreto, en especial, dado que sempre libera, o, aforro energético libera recursos para investir despois noutras cousas que beneficien os veciños. De cara aos vindeiros 4 anos, é dicir que o da conta con unha inversión garantida de 5 millóns de euros en investimentos comprometidos por distintas liñas de axudas. Son, en concreto, proxectos como a renovación do paseo fluvial, parque acuático ou senda Rivas Outas Xermat. Algo a que se, do que se refira tamén o alcalde o remate deste informativo. Mañan Benres aumenta a influencia anticiclónica en Galicia. Chega o bo tempo. A xornada comeza con intervalos de nubes baixas, canto máis o norte da comunidade, pero a medida que transcurra a xornada, os teus quedarán pouco anubrados ou totalmente despexados. As temperaturas mínimas terán un lixeiro descenso, mentras que as máximas terán lixeiros ascensos. O vento sobrafrouxo de componente norte, con intervalos de moderados en algúnas zonas da costa. Pois pues co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, maña voltamos, quedan agora a cacharla habitual coa alcalde Cerceda, Juan Manuel Rodríguez. Gracias pola súa compañía, saúdos, saúdos e moi boas tardes.